Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de martes día 30 do mes de decembro, do mes de Nadal de 2025, xa piques de rematar o ano. Este será o último informativo na radio, na televisión municipal de Cerceda deste ano, no que lle falaremos evidentemente do que resta da programación do Nadal, tamén da festa fin de ano que organiza a Comisión de Festas de Cerceda, a carreira San Silvestre. Falaremos tamén das actividades deportivas e culturais. En total, preto de 1.200 persoas do Concello están inscritas a todas as actividades. Falaremos do programa de envellecemento activo que promove o Concello de Cerceda, da actividade Alumiños, da Oficina de Rexistro Clave, do Servicio de Terapia Ocupacional e da ITV de Turismos. En canto tempo para mañán, tamén seguimos aínda para mañán e para os próximos días con tempo anticiclónico, aínda que se prevé a principios do ano que ven que entre xa un tempo máis inestable. De eso falaremos ao remate dun informativo que agora comeza. Pois neste día 30 de Nadal continúa o Concello de Cerceda co seu programa de actos que comenzaba, lembren, con o encendido das luces de Nadal, que este ano ademais contan coa participación de Esther e Ramona a nomar destes eventos donde fixeron un nacemento en Xebre na Casa do Concello, pero tamén un poboado de Nadal no campo da feira de Cerceda. Pois ben, que nos queda? Pois para este xoves que ven, día 1º de xaneiro, día 1º do ano, o Concello de Cerceda programou unha degustación de chocolate con churros, como nos últimos anos, para comenzar ben o ano. De 9 da mañán a 2 da tarde, este xoves, día 1 de xaneiro, nos campos da feira de Cerceda e da Silva, hai chocolate con churros gratuitos para todos. E logo xa queda a cabalgata de Reis e recepción dos Reis Magos con chocolatada. Eso será o luns, día 5 de xaneiro do ano 2026. Decir que a cabalgata comenzará, se o tempo permite, sobre as 4 da tarde de diante do Concello e dirixiránse ao Parque Infantil da Lousa, estarán no Xalo, no campo da festa de Meirama, en Campos de Alga, na Baixa, no campo da festa de Queixas, no cruce de Xesteda, no Adro de Rodís, no campo da feira da Silva, en San Vicenzo e no campo da feira de Cerceda. Logo irán directamente ao Auditorio Municipal, donde os seus axudantes recibirán as cartas de última hora e tamén estarán con nenos e nenas que queiran disfrutar e falar con eles. Eso será sobre as 7:30 da tarde no Auditorio Municipal. Tamén haberá chocolatada para todos. E seguindo con máis actividades de remate do ano, a Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda organiza a súa festa fin de ano. Vai a ser na madrugada do mércores para o xoves, a madrugada de fin de ano, noite bella, e cando a Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda organiza a partir da 1:30 da madrugada na rúa Saúl Ordás, ao lado da farmacia de Cerceda, que vai ao centro médico, pois aí organiza unha festa fin de ano, con cotillón, fotocol, brindis, sorpresas e barra a cargo da Comisión de Festas, con música a cargo do DJ Javi Eiroa. Eso será, lembren, organizado pola Comisión de Festas de Cerceda, festa fin e recepción do novo ano. E tamén o Concello organiza a segunda carreira San Silvestre Concello de Cerceda, que será o domingo 4 de xaneiro, a partir das 11:30 no campo da feira de Cerceda, donde haberá 3 probas diferentes dependendo das idades. Haberá unha primeira proba para os máis pequenos, que será de 100 metros, de 5 a 9 anos, unha segunda proba para os de 10 a 14 anos de 800 metros e a proba absoluta, para a partir dos 15 anos de 4,7 kilómetros e que será toda con saída e chegada no campo da feira de Cerceda. As inscripcións están abertas en ccnorte.com. Nesta páxina web poden anotarse buscando a carreira San Silvestre Concello de Cerceda. Na categoría absoluta recóllese un donativo de 3 euros para o Banco de Alimentos Municipais. Está organizada polo Concello de Cerceda e pola OCR, que en este caso é a empresa que se encarga de organizar e que dirixe Álvaro Sánchez, tamén a Poseidón Reis. Nestes intres xa superan as 350 persoas anotadas.
Máis temas, falamos das actividades culturais e deportivas do Concello de Cerceda, e incluso tamén as de envellecemento activo, porque o Concello de Cerceda sigue a realizar, no que comeza xa este novo ano, o seu programa municipal de actividades culturais deportivas de envellecemento activo para este curso que ven, neste curso no que estamos, 2025-2026, pero que continuará tamén neste ano, que suma xa un total de 1.187 persoas inscritas, unha cifra que supón un novo fito na participación veciñal, consolidando a Cerceda como un concello comprometido coa promoción da vida activa, saudable e comunitaria. A ampla oferta municipal incluye disciplinas deportivas como fútbol, ximnasia rítmica, patinaxe ou judo, propostas de benestar como yoga, pilates ou zumba e actividades culturais e de envellecemento activo como inglés, manuais, costura ou cociña. Volveuse a demostrar, en este caso, que a xente acude de todos os lugares do concello e de todas as cidades. En este caso é debido tamén á diversidade das propostas que fai o concello. En este caso, dende o Concello tamén destaca que a inscripción elevada representa case unha cuarta parte da poboación censada, un indicador claro do impacto positivo destas iniciativas, ofertas deportivas e culturais que se poden seguir sumando todos aqueles que o desexen. En canto ao envellecemento activo, como decíamos, o Concello vai a continuar reforzando tamén esta actividade con un programa de envellecemento activo que ten como iniciativa o seu obxectivo de mellorar a calidade de vida das persoas a medida que envellecen. Para el, o Concello organiza talleres de memoria, ximnasia de mantenemento, formación en novas tecnoloxías, obradoiros ou os xa tradicionais sábados de baile, así como celebracións puntuais como a festa da terceira idade, o Antroido ou o Nadal, e diferentes excursións culturais. E, finalmente, o principal proxecto é promover a saúde física e emocional das persoas maiores que, ademais, participan e se animan a elo. Dende a Concellería de Benestar que dirixe Catrina Queijo, destaca a importancia deste tipo de iniciativas para que cheguen a todo o mundo e se sumen a estas actividades. E imos a destacar unha delas, que é a de Aloumiños. É todos os mércores, e se celebra Aloumiños todos os mércores, donde vai destinado a aquelas persoas que queran coñecer xente nova e participar en actividades manténdose activas. Hai dous grupos, un polas mañáns os mércores de 9 da mañán a 10:30 no local social no edificio do Museo do Moucho e outra no local social de Xesteda os mércores de 11 da mañán a 12:30. Se queren sumarse ou anotarse, poden facelo no teléfono 698 137 821. Un día máis, insistimosles na oficina de rexistro clave que ten o Concello de Cerceda, donde se emiten credenciais digitais para poder relacionarse electrónicamente coas administracións. A obtención desta identificación clave se realiza nunha oficina do Concello, donde un empregado público verifica a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil, donde chegará a mensaxe de benvida ao sistema. O sistema clave pode acadarse no Concello de Cerceda sin ter que achegarse a outros lugares. Falámosles tamén do servicio de terapia ocupacional, porque o Concello de Cerceda, en colaboración cos Sergas, dispón dende primeiros de outubro deste ano de un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soedade non desexada en persoas maiores. O programa chámase Queremos Escoitarte. Nun principio vai destinado aos veciños maiores de 80 anos. O Concello xa se puxo en contacto prácticamente con todos os veciños maiores de 80 anos, ou por teléfono ou presencialmente, para saber das súas necesidades. De todos os xeitos, se alguén quere chamar, pode facelo chamando aos servicios sociais e preguntando por este servicio. Lembran, servicio de terapia ocupacional para persoas maiores. Poden chamar ao 981 68 60 68 polas mañáns ou dirixirse á terceira planta do Concello, onde están as oficinas de servicios sociais. Falamos da ITV de turismos, porque se vostede quede pasar a ITV do seu coche, do seu turismo, pode facelo en Cerceda neste vindeiro mes de xaneiro. Pode facelo o luns 19, martes 20 ou mércores 21 de xaneiro. A unidade móvil
da empresa Supervisión e Control estarán nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na súa páxina web sictv.com. Imos co tempo para a xornada de mañán, último día do ano, mañá mércores 31, último día do ano que nos di Meteo Galicia, é que continuaremos con unha situación inalterable. Altas presións para mañán, achegando estabilidade. Agardamos de novo brétemas, bancos de néboas e moitos puntos do interior, pero iránse levantando lentamente e o sol volverá a ser protagonista. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos, serán baixas, e as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos serán frouxos de compoñente leste. Esa será a situación que recibiremos o novo ano. Aquí poñemos punto e final a este informativo e de novo, dende a Radio e Televisión de Cerceda e de todos os seus componentes, desexémoslles que teñan un gran ano 2026, onde xa de novo estaremos con todos vostedes. Moi boas tardes. Adeus.